matriz, una piel nueva que empieza a sentir, y aunque duela tiene ese matiz del porvenir, lo que recuerda y lo que hay por vivir. Algo de mí se queda atrás, me llevaré lo que pueda recordar. No sé dónde voy ni qué encontraré, pero voy a aprender a sonreír otra vez. Canta tu amiga mía que me enamora, esa gracia que tiene saludadora la rama, saludadora resalada. Como la tortorita te vas quedando, por ver que mi cariño te va olvidando la rama, te va olvidando resalada. Con la luz del cigarro te vi la cara, no he visto clavelina más encarnada la rama, más encarnada resalada. Si el cantar tiene gracia yo no la tengo, por la pena que llevo en mis adentros la rama, en mis adentros resalada. Si el cantar es alivio de la alegría, yo canto porque es mucha la pena mía la rama, la pena mía resalada. Canta tu amiga mía que me enamora, esa gracia que tiene saludadora la rama, saludadora resalada. Ola, entón, a todos e a todas os que nos estades vendo, ela é Rosa, eu son Pablo, e levamos moitos anos atrás das gaitas de fol de todo o noroeste, desde Asturias, o Bierzo, Galicia, Sanabria, Aliste e todo Portugal. E así, pois, temos vos que saudar a todos os destes lugares que nos estades vendo
e tamén dar as gracias á Cidade da Cultura por darnos esta oportunidade de facer este concerto que vai sobre as gaitas no Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago tivo un esplendor enorme na Idade Media. E na Idade Media, xusto naqueles séculos, no século XII e XIII, concretamente no XIII, o rei Alfonso XIII, o sabio, Alfonso X sabio, perdón, pois tivo a idea de mandar facer no Reino de Galicia un manuscrito onde puxo todos, ou intentou poñer unha representación daqueles instrumentos moi importantes para el. Aquí tedes de fondo estes instrumentos. Entre eses instrumentos fixo pintar unha gaita moi curiosa, que é esta que podedes ver nesta fotografía que vos van a poñer, que temos aquí de fondo. Unha gaita moi rara porque ten 2 punteiros e 4 bordóns, unha cousa inaudita. Tan inaudita que moitos dos eruditos que se dedican a estudiar os instrumentos musicais dixeron que era imposible, que era unha invención de quen a fixo, porque na Europa daquela época, no século XIII, pois non había gaitas con máis de un bordón no resto de Europa. Por que iba a haber aquí no Reino de Galicia ou no noroeste gaitas con 4 bordóns? Entonces, unha vez, falando co meu amigo Jean-Pierre Van Gess, pois el decía que sí, tiña esa postura de que esta gaita era moi rara, moi inexplicable e tal, e nós pensamos que era mellor facer un experimento, intentar construir a gaita tal cual aparece aí na iluminación e ver a ver se funcionaba, a ver se era certo que non podía funcionar, que o mecanismo de soplar era raro. E saliunos esta gaita coa que podemos ver que sí, que funcionaba, todo funcionaba ben, os bordóns afinaban. Eran como 2 gaitas metidas no mesmo fol, unha gaita grande e unha gaita pequena. O sea, unha cosa que cadra moi ben coa mentalidade medieval. 2 gaitas nunha, e aí, nun manuscrito superimportante. Entón, nós pensamos, e se entón, naquela época, no noroeste da Península Ibérica, xa había gaitas tan complexas, e o Camiño de Santiago estaba tan activo naquela época, por que non foi a partir do noroeste da Península, a través do Camiño de Santiago, por onde se espallaron estas gaitas tan complexas? Porque na iconografía medieval de aquí do noroeste hai moitísimos tipos diferentes de gaitas de fol, máis que en ningún outro sitio. Por que entonces as gaitas non viaxaron desde aquí hacia o resto da Europa occidental? Bueno, vamos deixar de falar porque temos pouco tempo e temos que tocar moitas gaitas. Imos vos tocar con todas as gaitas que atopamos no noroeste para que vexades que somos o país das gaitas. Vamos tocar a gaita das cantigas, da cantiga 350. Son como 2 gaitas. Primeiro unha gaita. E despois podemos tocar coa outra gaita, simplemente activándoa así cunhas chaves. Bueno, xa podedes ver que a gaita funciona. O que imos facer agora é percorrer os camiños, pero non como pensamos sempre, que os camiños veñen para aquí. Non, vámonos percorrer como se os camiños foran para lá. Porque esa é a teoría da Rosa e a miña, que as gaitas do noroeste, de Asturias, de Galicia, de Portugal, do Bierzo, e de toda a Sanabria a liste, se foron indo para lá, colonizando o resto de Europa. Vamos entón comezar 3 camiños distintos. E nós temos a teoría
de que as gaitas de fol son diferentes no noroeste porque habitan paisaxes diferentes. Así, temos no noroeste paisaxes moi pechados, por exemplo, como os asturianos, ou paisaxes moi abertos, como o Planalto Mirandés, por exemplo. E nós observamos que as gaitas dunhos sitios e outros son moi diferentes. Entón, estes camiños que imos percorrer van nos dar a oportunidade de ver como atravesando distintos paisaxes as gaitas son distintas. E ademais é curioso porque coincide aberto con aberto e pechado con pechado. Por exemplo, vou-vos explicar unha cousa deste camiño que imos comezar, que é o camiño do norte, o camiño que nos leva cara a Asturias e despois estar toda lá por o norte. Nas gaitas hai dous tipos de tocar, dúas formas de dixitar, de mover os dedos. Unha chámase aberta e faise abrindo simplemente todos os dedos para dar as notas, así. E tamén hai un xeito que se chama pechado, que consiste en deixar os dedos da man de abaixo pousados, pechados, mentras se dan as notas de arriba, así. Iso produce dous efectos moi distintos. Por exemplo, a mesma frase tocada en aberto ou en pechado. Pois sabedes que acontece unha cousa moi curiosa. O tocar aberto está nos espazos abertos e o tocar pechado está nos paisaxes pechados. Así que imos arrancar de Santiago hacia Asturias e ides ver como nas zonas pechadas montañosas tocas en pechado e nas abertas en aberto. As zonas pechadas teñen gaitas agudas e as zonas abertas teñen gaitas graves. Vamos comenzar por Arzúa e Terra de Melide, montañosa, tocas en pechado, as gaitas son moi agudas. Unha gaita de 4 voces. A máis complexa que hai en todo o noroeste vive aquí, ben cerquiño de Santiago. Arzúa e Terra de Melide hacia o norte temos que atravesar a Terra Chá. A Terra Chá é un das zonas planas máis grandes de Galicia e ali viven gaitas de moitos tipos, pero entre elas as máis graves que atopamos en todo o noroeste, xunto, curiosamente, coas do Planalto Mirandés. E son estas gaitas enormes. Vamos tocar. Veredes que aquí neste Planalto xa se toca en aberto, con digitación aberta, e é un tocar moito máis sobrio, non é tan ornamentado, non ten tantas referencias como ao paisaxe. As melodías son iguais co paisaxe, floridas ou non floridas.
cando pasamos da Terra Chá e seguimos polo camiño do norte, chegamos a unhas montañas que empezan a elevarse cada vez máis. Son as montañas eonaviegas. Aquí en Galicia, pois a zona da Fonsagrada, Río Torto, toda esa zona de aí, e despois xa para lá as montañas asturianas hasta chegar ás alturas dos picos de Europa, que son enormes. E aquí, ao contrario que na Terra Chá, volve a visitación pechada e volven as melodías moi ornamentadas. E incluso nos pensamos que as escalas son tanto máis altas, chegas tanto máis arriba, canto máis arriba chegan as montañas. E así as gaitas do Eonavia e as que están máis alá en Asturias requintean, suben por riba da última nota do punteiro. Vamos tocar unha muñeira de José Marentes, do meu mestre, cunha gaita que fixemos unha réplica do Fermín de Grandes de Salime. Ahora vamos pasar, seguindo o camiño do norte, a Asturias. E veredes que é un tocar moi semellante a este que acabades de escoitar. E tamén requintean e é un tocar super florido. Vou beber un pouco, que hai que mollar a palleta. Imos tocar cunha gaita de Vicente Prado, o praviano, meu amigo. E tamén vamos saludar a Afonso, que estará por aí véndonos. Alborada dos paxariños, que te chaman así porque intenta imitar coa gaita o son dos paxaros.
sitio onde as montañas son máis pechados e onde máis pechado sona o pechado. E agora vamos a empezar outro camiño. É o camiño que se chama a Ruta ou a Vía da Plata. E sácanos de Santiago, atravesamos as montañas nosas, onde ainda se toca pechado, e vamos á planicie de Ourense. Ali, na Limia, en Verín, tócase aberto. Esta é a gaita de Juan Ferreiro Ferreiro, que podedes ver aí nesa fotografía que vos van a poñer. Unha gaita con máis de 130 anos. Os da Limia tocan en aberto, claro, pero cun xeito particular. Este é o tocar da Limia. E este camiño, gústanos chamarlle o camiño dos modos, porque na Idade Media, ao contrario que na actualidade, había distintos modos, distintos xeitos de tocar, distintas escalas musicais. E neste camiño que imos facer, idesvos a topar cos 3 modos medievais que se conservaron no noroeste. O galego é o modo que lle chamaban o mixolidio ou modo sétimo, que lle decían que era anxélico, pertencente á mocidade, xungue o pracer e a tristura. Este é o que hai en Asturias e en Galicia. Pero se baixamos máis para aquí, por esta Ruta da Plata, e chegamos atrás os montes, úsase unha especie de modo de ré que lle decían que era grave. É todo alegre e moi hábil para amansar as pasións do ánimo. E despois, por esa mesma Ruta da Plata, vamos a Sanabria. E en Sanabria conservouse o modo de lá, o modo sexto, que lle decían que era devoto, choroso, pertencente aos de probada piedade. A ver se podedes escoitar estes sentimentos nestas gaitas. Esta é unha gaita mirandesa. A gaita do tío Pepe da Freixenosa. Vamos saludar aí aos nosos amigos todos detrás os montes. Os Galandún, por exemplo. Fan cousas tan lindas e tan extraordinarias como esta gaita que temos aquí. Mirade, é un dos poucos sitios onde se policroman as gaitas. Vedes, e se tallan cunhas tallas finísimas, como estas que teñen este punteiro. Bueno, xa vos dixen que íbamos ir a Sanabria tamén. En Sanabria tócase nese modo de lá, no que hoxe lle chamamos escala menor, inda que non é exactamente esas escalas que teñen as gaitas sanabresas. Imos tocar cunha réplica da gaita de Juan Prieto Chimeno. Vamos a ver, vamos cantar unha alborada sanabresa, perdón, unha alborada, unha ronda sanabresa, e vamos tocar unha xota antiga. Imos a dedicar ao noso amigo Edelio e Pepa. La ronda de los chulos sale a las 9 y la de los buenos mozos
para rondar de noche. No quiero luna, quiero el cielo estrellado. Quiero el cielo estrellado, la noche oscura para rondar de noche. Aí está. O mellor que teñen estes camiños para nós son os amigos. Os amigos, por exemplo, noso amigo Jambrín e Pablo Madrid, que tamén nos estarán escoitando. Vamos a deixar a Ruta da Plata e vamos a empezar outro camiño que nos leva por toda a costa de Galiza e de Portugal, que é o camiño portugués. Pois ese camiño tamén arranca de Santiago e pronto nos metemos en Pontevedra. E aquí tamén o paisaxe ten a súa influencia, porque Pontevedra é montañoso, pero non é tan montañoso. En Pontevedra tócase pechado, pero non sona tan pechado, sona máis ben como un tocar aberto. Aquí temos unha réplica que fixemos da gaita de Perfecto Feijóo, e vamos vos tocar con ela un canto e máis unha muiñeira. Un canto pa miña mamá e pa meu papá. Se quere, a gaita. Miña maiciña, como a miña mai ningunha, que da súa. Se ti veras miña mai, espiñas como unha silva. Por moito que me picaras, sempre eras miña maiciña.
Se seguimos avanzando polo camiño portugués, logo chegamos ás terras do Baixo Miño. E nas terras do Baixo Miño xa se perde para sempre o tocar pechado, e dai para baixo solo temos tocar aberto, porque dai para baixo xa ven Portugal, que é unha inmensa planicie, inda que tamén hai montañas, pero as gaitas en Portugal viven fundamentalmente en contornas que son chairas ou casi chairas. Bueno, e aí no Baixo Miño temos esta gaita tan curiosa que ten un fol mecánico, chámase unha gaita de barquín, ten 2 bordóns, vedes? Bueno, pois as gaitas de barquín apareceron por toda Europa no século XVI, e que en Galicia non fomos unha excepción. Así que temos esta gaita na que non fai falta soplar coa boca. E, polo tanto, podemos cantar libremente con elas. Así que aproveitamos e imos botar un canto de reis, a Rosa e máis eu, e despois unha treboada, que é unha das pezas típicas do Baixo Miño. Y esta noite de Nadale, por ser noite de alegría, camiñando vai José e a María Virgen María, camiñan por Belén e a Belén va la guía. Cuando Belén dejaron la medianoche sería, y abre las puertas puertero y a José y a María, como la se de abrir triste si las llaves no tenía. Y a la medianoche en punto la Virgen parido había. Bueno, e así, se seguimos para o sur, imos abandonando Galicia e entramos en Portugal. Si eu, por intuición, con ningún dato na man, tuvera que decir en que lugar do noroeste se orixinaron as gaitas máis complexas, diría que foi na zona entre o norte de Portugal e o sur de Galicia, porque ali aparecen iconografías moi parecidas ás da gaita que vos enseñamos ao principio, que non aparecen en ningún outro lugar do noroeste. Bueno, vamos entrar en Portugal, polo distrito de Entremiño e Douro, e ali temos gaitas que tamén tocan en aberto e teñen un xeito moi particular de tocar, e incluso entre os gaiteiros fan unha cousa que se chaman os despiques, que é competir entre gaiteiros, a ver quen toca máis rápido. Vamos tocar o fado corrido do Toni das Gaitas e vamos saudar os nosos amigos do norte de Portugal. Este é o camiño que nós nos gusta chamarlle o dos tambores. Sabedes por qué? Porque aquí queda ben claro como canto máis se van abrindo as contornas, máis grandes se fan os tambores. Xa vedes aquí os tambores do Miño portugués, enormes, riquísimos en policromía, chulísimos. Veredes como sonan.
curiosa nesta ruta dos tambores que podedes observar, e é que, curiosamente, nas contornas abertas úsanse redobles abertos. Incluso os especialistas escolleron esa palabra. Redoble aberto quer dicir que no tambor, en vez de facer trrr, faise tarara, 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 tarara. E redoble pechado é o rrr, ese que se usa pois, en Asturias, en Galicia. En Portugal úsanse redobles abertos, tamén pechados, pero os abertos. Na zona de Coimbra temos tamén unhas gaitas espectaculares. Aquí temos unha réplica das gaitas dos Melos, dunha gaita dos Melos e máis unha réplica do seu tambor. Tamén tambores grandes, eh? Vamos tocar o fado corrido, un fado corrido dos Melos. Eso que aquí lle chamamos o sacristán de Coimbra, os coimbrás tocan así. E vamos saudar os nosos amigos de Coimbra, señor Antonio Freire, que tantas alegrías nos ten dado, porque todos estes camiños están chos de xente que nos axudaron a atopar estas gaitas e que nos levaron de casa en casa. Eso é o máis interesante dos camiños, a xente. Bueno, e se seguimos máis ao sur aínda, atopamos outra rexión dentro deste camiño portugués que aínda ten outra gaita diferente, que é a zona da Extremadura. E aquí vemos que os camiños non son só de ida, tamén son de volta. Mirad este fol, os que non entendedes desto das gaitas e dos foles, non saberedes. Pero os que sí que viron e saben algo desto do tema dos foles, verán que este fol que é propio da Extremadura se estendeu por todo Galicia. Colonizou todo o resto de Portugal a partir da zona de Lisboa. Os camiños sempre andan dun lado para outro. Foron inmensas cantidades de galegos os que, seguindo este camiño, se foron emigrando para Lisboa no século XVIII. Bueno, pois ali, na zona de Lisboa, tocan estas gaitiñas pequeniñas. Tocan, curiosamente, tamén en pechado, porque a Extremadura tamén é un sitio bastante montañosiño, ainda que ten zonas planas. E esta é unha réplica da gaita do Mario Cuaresma, que tamén nos facilitaron os nosos amigos de Lisboa, o Enrique, o Xico, o Tiago, o Gustavo, o João. Unha aperta para todos. Vamos botar un vira do Mario Cuaresma.
E así acabamos todos os camiños. Xa vedes que o noroeste da península é o país das gaitas. Ou, polo menos, eso nos parece a nós. Hai moita diversidade, moitos xeitos de tocar. Hai máis, non son só estas. Deixámonos na casa ainda algunhas gaitas diferentes, pero non tuvemos tempo máis que para 45 minutos. Agora, imos vos ensinar como nunha volta do destino, neso que se chama de que a historia é cíclica, resulta que nos anos 60 e 70 un artesán de aquí, de Santiago, Basilio Carril, que podedes ver aí nunha fotografía que nos van a poñer, pois ese home, a partir das gaitas de seu pai, Ramón Carril, inventou, desenvolveu a gaita galega moderna. Unha gaita que tocaba, pois, que era posible tocar con ela en menor e en maior, que daba as alteracións, coa que inventou, ou sea, desenvolveu diversos tonos, facía gaitas desde moi pequeniñas en mi, en re, en do, en sol, en la, bueno, fixo moitos tipos de gaitas. Aquí temos unha del, unha gaita de Basilio Carril, unha gaita de 4 voces. E esta gaita, digo que esa é a volta do destino, esta gaita despois foi imitada por os outros artesáns de Galicia, en moitos casos tamén mellorada, por suposto, porque así os artesáns traballamos. E, curiosamente, a volta do destino é que desde Santiago de Compostela esta gaita volveu a colonizar, pero esta vez non só colonizou a Europa Occidental, colonizou prácticamente todo o mundo, levado por artesáns como Gil, como Seivane, como Olimpio, bueno, como todos, o Alfonso Castro, todos estes grandes artesáns que fabrican gaitas de modelos semellantes a estes. E así, pois o que queremos é acabar este concerto das gaitas do Camiño, volvendo a Santiago e relembrando a figura de Basilio Carril. Con a gaita del imos tocar a Muñeira Vella de Santiago coas súas dúas variantes e así, pois, despedimos este concerto. Gracias por estar aí. Esperamos non vos ter aburrido con esta palabrería toda e que o teñades pasado ben e hasta outra que nos volvamos a ver.
esta outra,